lamentablemente a reconversión foi pola brava, salvaxe, como dicen en algúns casos, e os resultados son penosos. Hubo algúns mortos, algunha xente que se aforcou, hubo moitos divorcios e, sobre todo, hubo moito alcoholismo. Tomamos o barco, nos metemos todos no barco, ao principio nos aparece a lancha da comandancia, chegou a desenfundar a ametralladora e, bueno, pudo haber un accidente tremendo porque se cruzaba por diante do barco para intentar detelo. Seguramente a materialización de romper a patadas as portas do despacho do alcalde de Vigo foi unha materialización espantosamente dura daquela realidade social. Eu penso que a actuación del foi pouco sensible ao noso problema, E me deu moito o seu insulto cando me nos chamou feirantes. Se hai dúas cousas que saben facer os galegos é pescar e construir barcos. O naval é un dos sectores de maior peso en Galicia. Milleiros de persoas viviron e viven todavía dun sector que estuvo condenado á desaparición. Anos despois e de novo en medio dunha crise, abrimos a caixa negra para coñecer o como e o porqué da reconversión naval en Galicia. Falar do sector naval en Galicia é falar dunha das industrias máis poderosas do noso país. Dende hai 300 anos, Ferrol e Vigo despuntaron na fabricación de barcos de pesca ou militares. Xeracións enteiras dedicaron os seus esforzos tanto a nivel empresarial como a de man de obra para desenvolver un oficio que comezou a ter problemas despois da crise do petróleo en 1973. A isto sumouse a pouca capacidade de adaptación das políticas herdadas da ditadura, así como a redución dos caladoiros de pesca para Europa. Aínda por riba, países orientais empezaban a construir barcos a moi baixo prezo. Comezaba a finais dos 70 o calvario da construcción naval en Galicia. Eu creo que o plan de reconversión o que respondía era a necesidade inmediata e urxente de que había que cortar polo sano, baixar, desinflar as plantillas e entregar en sacrificio inmolado pois o sector naval galego á Comunidade Económica Europea e as exixencias que se plantexaban. Empezábamos a competir non cos asteleiros de España ou cos asteleiros de Europa, senón cos costeleiros do extremo oriente asiático, non? Por outra parte, estábamos avanzando moito nas negociacións para a entrada na Unión Europea. Empezamos a xa falar do que era a Comunidade Europea. Os barcos había que facelos xa nos países orientales polo coste que tiñan. Entón xa empezou a haber unha problemática gorda, porque xa non había carga de traballo, xa non había pedidos. Lo cierto es que éramos conscientes de que teníamos un tipo de empresa escasamente competitivo. Entonces, en la medida que tú ves que tu país tiene que evolucionar y que estás hablando en el futuro de la tan ansiada Europa y que era un objetivo que todos teníamos, sabíamos que este tipo de cosas se iban a producir, ¿no? Unha nova e firme chamada de atención ao Goberno do Estado e á Xunta de Galicia para que sexan sensibles a esta realidade e, en consecuencia, adopten as medidas necesarias para evitar que a situación de paro se agrave cada día máis. A data que marca o inicio da reconversión é o 5 de xuño de 1981, na que o Goberno Central aproba un decreto lei que outorga incentivos a cambio de que comecen os despidos e as xubilacións anticipadas. O que ocorreu foi que por parte da administración non se apostou polo sector. Eu creo que aí foi unha gran equivocación. Foi, digamos, unha cuestión que en vez de ser tomada polo Goberno Central e pola Xunta, estaba tomado polo INI. É dicir, o INI naquel momento era o dono, digamos, dos asteleiros galegos. E entón, nun Consello de Administración, nombraba a dedo, sin representación ninguna, eran os que tomaban a decisión de pechar, cerrar, unha cousa realmente increíble. Lamentablemente, a reconversión foi pola brava, salvaxe, como dicen en algúns casos,
e os resultados son penosos. Comezan a correr rumores sobre posibles favoritismos cara a estaleiros de Andalucía, como o de Puerto Real, en Cádiz. En Ferrol, hasta nos soa como a gran vítima da reconversión. Había un intento clarísimo, unha presión de outros hosteleiros a nivel europeo que intentaban de alguma maneira cargarse, digamos, o hosteleiro máis importante que había, eu creo que era o máis importante de Europa e un dos máis importantes do mundo, para beneficiarse por eses países. Eu penso que esa era unha das razóns principais desa reconversión. Astano foi a víctima da peza que o goberno español en sucesivas etapas entregou a Bruselas. Aquí hai que recordar que en Astano chegou a haber do orde de 12.000 persoas, 9.000 en plantilla e 3.000 en auxiliares. E é lamentable que un hosteleiro que era punteiro, que tiña e ten unha gran capacidade de proxección nacional e internacional, hoxe este nas condicións nas que este. Por outro lado, tamén había clarísimos intereses dentro do propio Estado español para beneficiar a outros hosteleiros do Estado. Astano tiña un coste de 7.000 millóns de pesetas fixo, costes fixos. Bueno, con unha plantilla de 4.400. Con esa mesma plantilla, Puerto Real tiña un coste fixo de 10.000 millóns. Vamos, ao escoller Puerto Real, un hosteleiro non ben colocado, e deixar Astano ao lado foi unha decisión caprichosa do ministro Solchaga. Os efectos demoledores da nefasta política económica que o goberno PSOE sigue contra Galicia hai que engadir a inoperancia e manifesta falla de vontade política por parte da Xunta de Alianza Popular. Bueno, pois era precisamente non asumir esas competencias como goberno autónomo daquela gobernaba, era presidente da Xunta, o conocido goberno Albor, creo recordar, e bueno, tratando de situar o problema en clave política, de rentabilidade política, porque gobernaba o PSOE a nivel estatal. A Xunta de Alianza Popular está desenvolvendo unha política cuya principal característica é a total ausencia de medidas realistas que poñen remedio á situación de desemprego que padecemos os traballadores de Galicia. Eu creo que foi unha cousa das peores que sucederon na nosa terra naquel intre. Para min foi moi malo non somente por eso, sino porque comprendín que moitas forzas sindicais atacaban a Xunta cando eles sabían perfectamente que nós non éramos responsables. A Xunta de Galicia estaba imbricada neste problema non por habelo iniciado, senón fundamentalmente por dúas cousas. A xente sempre ten a tendencia a relacionar todos os seus problemas co goberno que ten máis cerca. Xunta, primeiro, que non tiña medios, o sea, para empezar, non é cuestión ahora de cebarse na Xunta, non tiña medios, nin tiña competencia, nin tiña nada. A Xunta empezaba, cando non fomos a Xunta tiñan un jardineiro nun sótano en Santiago, daquela o señor Albor, boa persona, nada máis. O comportamento del, pois, evidentemente, non dejou de reconocer que foi correcto, e, bueno, as súas frases bonitas, agradables, pero non fixo nada. Os sindicatos, e en xeral, casi todo o mundo quixo sacar a pataca quente de arriba. A comarca de Ferrol ponse en pé de guerra para tratar de salvar Astano e Bazán, fonte de traballo para miles de familias. Comeza entón unha unión entre alcaldes e forzas públicas de todo tipo que tería os seus máis e os seus menos segundo a forza política a que estiveran adscritos. Aínda así, a comarca ferrolá destaca polo alto grao de unidade. Os alcaldes fomos conscientes de que tiñamos que defender esta comarca, tiñamos que defender o hosteleiro, non? Eu me lembro que houve un momento determinado que unha manifestación tremenda foi a propia Asamblea de Alcaldes a que na levou adiante, incluso coa oposición dos propios sindicatos, non? Desde o punto de vista da acción sindical e da acción ciudadana, incluso, pois, está xustificada porque se preveía que iba a haber unha sangría importante de desemprego. Polo tanto, era a única arma que tiñamos nesta comarca, que era a construción naval. En ese momento dábase unha resposta contundente por parte da cidadanía ao problema que se viña encima. Cortamos todos os accesos a Ferrol,
inclusive con piquetes, inclusive por camiños secundarios, por pistas, por todos os lados. Houve manifestacións conxuntas tamén con outros hostaleiros implicados na reconversión en Madrid, en fin, que houve realmente movidas por todos os lados. O carácter masivo, solidario da movilización dos traballadores con un respaldo cidadán que non se ten conseguido en ningún outro lugar, penso eu, de España e que dificilmente se reproducirá. Concretamente, pois, bueno, tanto eu como o que era o primer director alcalde de Fene nos momentos fomos procesados, tuvemos un xuicio na Coruña precisamente por acusados de alteración do orden público, bueno, en fin. A outra grande afectada pola reconversión naqueles primeiros anos 80 é a comarca de Vigo. Na cidade olívica, os estaleiros estaban fundamentalmente en mans privadas. Unhas mans que, cando chegan os problemas, deciden desentenderse das empresas ou considerar que xa non son rendibles por ter uns cadros de persoal sobredimensionados. Ascón, que xa viña atravesando problemas anos atrás, foi o gran prexudicado. O problema que había era que a capacidade de construción naval en España era moi grande e había a obriga de reducir, por imperativo da Comunidade Europea, de reducir o tonelaxe. Por lo tanto, algún asteleiro tiña que lle tocar e nos tocábanos. A Unión Europea o que decía que había que pechar asteleiros e rebaixar a man de obra e capacidade operativa nos estaleiros, e en Vigo seguiu pechado o que xa estaba pechado pola súa propia empresa, que era o asteleiro de Ascón. Se pechou formalmente no ano 83 ou 84. Logo nós estuvemos loitando e mobilizándonos hasta perto do ano 87 para que Ascón abrira. O que se fixo foi manter aquel asteleiro pechado que xa o estaba, pero para reabrilo máis tarde noutras mans moito máis eficaces, moito máis operativas. Evidentemente non se lle podía decir a xente, miren, este asteleiro sigue pechado e diante da Comunidade Europea decimos que hai un asteleiro que se pecha, pero vámoslo reabrir pasado mañá. Evidentemente eso non se podía decir, pero eu sabía que ia ser así. Os hosteleiros estaban controlados polos bancos, polas entidades financeiras, o Banco Pastor, Banco Central, Banco Atlántico, etcétera, etcétera, non? E tomaron a decisión simplemente de non seguir financiando, de abandonar o capital. O alcalde de Vigo, Anquela Soto, dicía que había empresarios, bueno, naquel momento non había ningún empresario apostaba pola construcción naval, ningún. Foi unha actitude pouco solidaria co país, pouco correspondente coa función que tiña que xogar en aquel momento a banca, porque antes ben que se apropiaron dos grandes ou cuantiosos beneficios que xeneraron os asteleiros da ría de Vigo. O empresario ten moita culpa, é dicir, en definitiva, os empresarios son os que dirixen as empresas. É verdad que hai moitas persoas que de empresario tiñan o nombre. O capital, que é cobarde, fuxe cando aparecen os problemas e reclama a intervención do Estado. A unidade ao redor do conflito do sector naval en Vigo tropezou coas diferenzas entre o alcalde Xosé Manuel Soto e os afectados pola reconversión. A mí aquí pedíronme os sindicatos que eu encabezara a manifestación, que lera un manifesto, polo tanto que iban a ter, ofreceron o apoio absoluto político e sindical para facelo. E eu non o fixen, porque eu responsablemente elexín o benestar dos traballadores, non que parecera que eu estaba co traballador, senón estalo, obxectiva e realmente. Hai unha frase que recolleu a prensa no seu día, que chamou a primeira gran folga xeral que hubo en Vigo, con unha manifestación de en torno a 250.000 persoas, pois chamounos feirantes. Eu penso que a actuación del foi pouco sensible ao noso problema, e me doeu moito o seu insulto cando me nos chamou feirantes. Me doeu, e de verdad, non esperaba del iso. Si daquela tuésemos o apoio del como tiñan en outras zonas, que estaban ao lado do alcalde, ao lado dos traballadores, aquí tiñamos o problema con ele. Entonces, para min non é justificable a actitude del hacia nosotros. Queremos solución e non declaración.
nin os empresarios públicos nin os privados teñen confianza en dirixentes que o único que fan é ir a rapañar votos ao frente das manifestacións. E en Vigo sí dixeron aquí hai unha persona confiable para levar o rumbo desta cidade e nesta cidade se pode apostar. Os concellos están moi limitados e a veces non todos os responsables políticos municipais teñen a forza de presión en Madrid. Cando fun a Moncloa a falar con Felipe González, co presidente do Goberno de España, e expliquei obxectivamente as perspectivas de crecimiento que había, tiña toda a credibilidade, porque o estaba dicindo unha persona capaz de plantarse e que cando todos estaban de manifiesto dicía no, eu traballo obxectivamente pola miña cidade desta maneira. Era un home de partido, é dicir, el por encima dele estaba o partido, daquela Alfonso Guerro que dicía, el iba a misa. Daquela tamén houve quen dicía interesadamente que pouco menos que eu era un abandeirado do Partido Socialista, que o Partido Socialista me había pedido que fixera non sei que eu había feito eso. Eso é absolutamente falso. Teño que decir, en honor dos dirixentes daquela, do goberno de Felipe González, empezando por Felipe González e todos os demais dirixentes, que ningún me pediu semellante cousa, nunca se me, ni me insinuaron. En Vigo foi onde as protestas chegaron ao punto máis desesperado. Co inicio da reconversión, centos de traballadores de Ascón secuestran un catamarán que facía o transporte pola ría nun intento de chamar a atención dos demais estaleiros. Nos momentos máis tensos chegan a intervir unha lancha da Comandancia da Marina e unha patrulleira da Armada. Porque surxe o catamarán, eu que sei, como pudo surxir e montar en avión. O sea, había que ir cada día cocendo cousas novas. A nosa cuestión era de noite pensar que era o que íbamos a facer ao día seguinte. É dicir, nós non tiñamos máis que facer manifestacións para intentar que houvese recolocación de traballadores e que non se pechasen as empresas. Ese era o cometido. Entón, cada día tías que facer algún acto de protesta. Entón, son destes momentos claves que se reúne en Madrid a mesa da reconversión e non necesitábamos que chegase a mensaxe directamente á mesa de que estábamos protestando por ese tema, que non quería que nos pecharan. Eu estaba en Madrid, concretamente estaba co director xeral de Industrias Navales e Sidermetalúrxicas, nunha reunión con él, ás 10 da mañán. Él me dixo, ¿qué pasa? Dijo, él en Vigo anda un barco de guerra detrás de un buque que tenéis vosotros para el transporte de los trabajadores para la factoría de Meira, que lo habéis secuestrado y con unos encapuchados. Y hay un lío tremendo con la Marina y tal. Tomamos o barco, nos metemos todos no barco, a xente que o pasase que estaba dentro saliu, e nos marchamos pola ría. Aquela foto, pois, foi a portada de todos os periódicos en toda España, bueno, no estranxeiro, porque ver, pois, a media dúcia de personas con capuches e o patrón ali dirixindo un barco, pois, foi moi espectacular. Ao principio nos aparece a lancha da Comandancia, que era unha lancha esta pequena de 7 ou 8 metros, chegou a desenfundar a metralladora e, bueno, pudo haber un accidente tremendo porque se cruzaba por diante do barco para intentar detelo e despois entrou unha fragata polas CIES, que aí descubrín a velocidade dos barcos de guerra, porque aparecía como un punto alá perdido e cando nos demos conta estaba encima nosa, non? E se convirte nunha persecución pola ría, co policía tomando todos os puntos de atraque para haber unha detención. Entón enfilamos hacia ríos, cando toda a policía se volca por terra e a fragata detrás, pois nos viramos directamente á factoría de Meira, que era a outra factoría de Ascón, e ali conseguimos meter a proa do barco para poder desembarcar, e a todo isto xa toda a xente, a cidadanía da parte do Morrazo xa estaba avisada, xa estaban todos concentrados ali esperándonos. En ese momento se produce unha fusión dos secuestradores e do pobo e tal, e, bueno, e se diluiu a responsabilidade, bueno, e saliu todo ben, non pasou máis que foi un acto de protesta, pero, bueno, espectacular. Pero esa non foi a única acción contundente dos traballadores do naval vigués. En xaneiro de 1984, traballadores de Vulcano deitáronse nas vías do tren tratando de interromper o paso do expreso Irún-Vigo. Os responsables de Renfe desconectaron a enerxía eléctrica e conseguiron frear o tren. Como eles mesmos recoñecerían, se tivesen actuado 30 segundos máis tarde, a catástrofe tería sido inevitable. O feito de estar na estación de tren parando convois, como pudo ser os Exprés de Madrid ou de Irún, non foi nin a primeira nin a última vez, foron moitas veces. Por qué? Porque tiña unha repercusión mediática moi importante. Que todo el mundo vaya desalojando la vía. En caso contrario, tendré que hacerlo por la fuerza.
Nese duro mes de xaneiro, 1.600 traballadores de Ascón secuestran e reteñen a dirección da factoría de Meira como medida de presión. A situación para eles, que xa protagonizaran unha folga de 8 meses a finais dos 70, era desesperada. El problema eran dos. Uno, la continuidad de la empresa con el mayor número posible de operarios y, independientemente, el pago de los atrasos. Cando se retuvo a dirección en Meira, pois o obxectivo era que se sentaran a negociar seriamente un plan de viabilidade, de non ser así, que deixaran a estación, se deixaran a dirección da empresa para que nós tuviéramos unha baza no noso poder para buscar un novo empresario. Era un poco la culminación de la situación de tensión que se estaba viviendo. Yo tengo que decir que cuando fui a la factoría estaba harto de saber qué iba a pasar. Yo estaba en mi despacho y me dijeron eso, pues el personal tomó las escaleras y tengo que decir, en honor a la verdad, que por ejemplo el comité de empresa pues se apostó a la entrada de la secretaría y de mi despacho, pues fundamentalmente para evitar que algún exaltado se le fuera la mano. Incluso no Concello de Vigo, os traballadores chegaron a entrar pola forza no despacho do alcalde rompendo a porta a patadas. O medo e a rabia cruzanse polos corredores do Concello. Foron moitos días e moitos momentos, pero seguramente a materialización de romper a patadas as portas do despacho do alcalde de Vigo foi unha materialización espantosamente dura daquela realidade social. Os traballadores nos metemos no Concello, me acordo, cando estábamos ali había un pasillo moi grande e nos había cerrado a porta, queríamos ter unha entrevista con él, en isto unha carga da policía e nos apretaron contra os mamparos do Concello e sentín a morte por asfixia, sentimos a morte, creín que morríamos ali, se non fora que cedeu a porta e fomos todos abaixo, foi un momento moi duro para nosotros aquel. E saliendo vosotros que va a haber violencia. A mellor se me encontro na súa situación eu faría o mesmo. Non nos sei, non nos podo condenar en modo algún. Claro, eu tiña informacións que eles non tiñan, pero eles non a tiñan. Por tanto, como lle vou exigir eu que tiveran o grado de coñecemento que tiñan para tomar decisións? Non podían tela. Confiaban eles en min daquela? Tampouco. As sucesivas reconversións levaron a 200 traballadores a pecharse dentro das instalacións da Compañía Logística de Hidrocarburos. Despois de varios días impedindo o abastecemento de combustible á comarca viguesa, a policía entra de madrugada para desaloxalos. O enfrontamento sáldase con 24 traballadores e 5 policías feridos. Son practicadas varias detencións nunha das últimas protestas de gran envergadura na loita contra a reconversión naval. Lo que hace el gobierno en un principio, pues el de Bruselas, era querer seguir jubilando gente, pero no era el tema de jubilar gente, sino buscar carga de trabajo para la gente. Entonces, bueno, entre una de las acciones que hacemos es meternos ahí, en lo que es la cansa. Y bueno, la segunda noche, ya todos cansados, entra la policía, no sé exactamente si eran las 3:30, 4 de la mañana, bueno, entra dentro y nos desalojan a todos. O sea, por una suerte a lo mejor que nos alojaran, que entraran como entrasen para desalojarnos, porque bueno, había lo de siempre, querer subirse a los tanques y poder hacer cosas, pudo haber sido una masacre que ahí dentro, pudo haber sido una masacre. Cando non tes nada, pois a desesperación é o que prima, e polo tanto, pois a loita e as medidas de actuación van en función deso. Como do catamarán, a facenda, o tren, o aeroporto, a catedral de Santiago, a Madrid, viaxes relámpagos, encierros, encadenamento dentro do ministerio, fora do ministerio, de todo, fixemos de todo. E máis, porque había que facer para reivindicar, porque hai un refrán xa moi bello galego que dice, co que chora non mama. Pero tivo esta primeira batalla vencedores e vencidos. Hoxe, 25 anos despois, hai disparidade de opinións entre os que viviron a reconversión de preto, onde sí que hai unanimidade é a hora de salientar a importante perda de emprego e riqueza que supuxo para Galicia. Os obreiros perderon o seu oficio e quedaron sin medios de subsistencia.
Os despedimentos e as baixas incentivadas avanzaban con grandes dificultades coa aprobación de novas leis que completaban aquela do 81. Esas novas leis deron lugar a unha segunda e unha terceira reconversión promovidas polo ministro de Industria, Carlos Solchaga, considerado polos traballadores a besta parda do conflito. O cansanzo debilitaba aos traballadores. Foi loitas moi importantes nesa época, nesa segunda reconversión, como na primeira, non? Quizá non tan intensas, pero bueno, porque xa digo, había moita menos xente aquí xa, moita xente xa fora trasladada na primeira reconversión, xente da máis loitadora, non? Pero de todas maneiras a loita foi tamén importante e a institución estuvo en todo momento ao frente, loitando cómodo con os traballadores e as traballadoras por defender os hostaleiros. A primeira foi un proceso enormemente vivido a nivel de rúa, non? Tamén coincideu con varias folgas xerais, houve unha etapa en que as folgas xerais proliferaban enormemente, e a segunda, pois, non tuvo aquela intensidade a ningún nivel, nin informativo, nin político, nin moito menos na rúa. É lógico tamén, o sindicato e o obreiro, despois de anos e anos de verexa, hai un desgaste, hai un cansancio, e ao final, pois, un baixa tamén un pouco os brazos, e o que ten o poder, que o poder é eterno, por decirlo de alguna maneira, e se se desgasta, cámbiase, pois, bueno, sempre sale pouco máis ou menos coa súa. É unha reconversión permanente, de seguir intentando reducir as plantillas principais e seguir traballando con moita industria auxiliar. Non hai modificacións sustanciais porque esa é a política que se está levando o día de hoxe. Os traballadores atopábanse ante a disxuntiva que lle sucedeu prácticamente a todos. Por un lado, acollerse a unha prexubilación aos 50 ou 55 anos co risco de non poder volver traballar nunca máis. Por outro lado, quedar nunha empresa en quebra e cunha débeda galopante, pero co fin de resistir. Hombre, eu sempre fui un partidario, e aquí o digo, dos amortiguadores sociais. Por exemplo, mira, se ti botas a 5.000 obreros aí á rúa e os botas a pau seco, tes un follón, lógico. A resposta que se lle dou á reconversión naval, basicamente, non foi a de crear postos de traballo alternativos, senón a de paliar os efectos que sobre a persona ten a pérdida de emprego. Iso faise mediante a prolongación dos subsidios de emprego, fixos tamén mediante o mantenimento dunhas plantillas de conservación, etc., dos hostaleiros que foron disminuindo a medida que se iba xubilando a xente e, por tanto, mantuvo un empleo ficticio durante un tempo, e fíxose, naturalmente, a través do proceso das prexubilacións. A fórmula xubilacións anticipadas en outros hostaleiros da ría sería a fórmula máis conveniente para que nesas vacantes se reincorporen tamén os traballadores que quedan nos fondos. A reconversión aí foi, por eso, nas xubilacións anticipadas, nas baixas incentivadas e nas incapacidades. O que quizás non se levou a cabo posteriormente foi o de aguantar as plantillas. Houve xente que non sabían que facer con el, e non é que porque non fora o mellor válido para traballar, era pola edad, que estaba nunha edad en que non estaba para prejubilar, nin o que pasa hoxe, un home de 50 anos onde vai? Había los que íbamos directamente al Fondo de Promoción de Empleo, pero que ya sabían que no íbamos a ser recolocados en ninguna parte, porque a partir de una edad eso ya no era posible. Un señor que a los 52 años, después de tener 30 o 32 años o más de trabajo, se le manda a su casa con una esperanza de vida de otros 30 años, sin capacidad para poder volver a trabajar, pues me parece una medida muy dura. No creo que ningún país pueda seguir manteniendo prejubilaciones durante periodos de tiempo tan largos. Los que más sufrieron fueron los que no estaban en condiciones de ser ya prejubilados, porque los que estábamos en condiciones de ser prejubilados, pues nos venimos para casa, nos quedamos en nuestro feudo y más o menos fuimos cobrando una mensualidad que
que nos permitía pues, defender nuestra vida. Pero los que pertenecían a las compañías auxiliares, esos se quedaron en la calle y no hubo indemnización ninguna. Eso es la verdad, que nunca lo decimos, pero que es así. Cando o Asteleiro pechou, pasamos todos os traballadores aos fondos de promoción de emprego, que era o que moita xente chamaba un INEM de privilexiados, porque primeiro poñíanos os contadores a cero das prestacións, e en segundo lugar cobrábamos por encima dos porcentaxes que calquera outro traballador parado que iba ao paro, pois cobraba. Foron baixando baixas incentivadas, baixas por incapacidades, baixas por xubilacións anticipadas, e foi sendo así hasta reducir as plantillas, que están hoxe nun 10%. En 1976, os estaleiros daban emprego directo a uns 24.000 traballadores en Galicia. Sen a aposta do goberno central polo sector, cunha Xunta de Galicia coas mans atadas e coa prohibición das subvencións por parte da Unión Europea, a construcción naval rematou case por desaparecer. Estábamos na calle, estábamos sin traballo. Entón había que buscarlle unha salida. Se non era, a ver, a salida que era? Po paro, terminar o paro e pa casa, non? É dicir, penso que a reconversión foi necesaria en aquel momento, e penso que en aquel momento foi positiva a reconversión, a excepto, repito, do tema de Ascón. A realidade da reconversión na ría de Vigo, en este caso en concreto, pasou fundamentalmente por recolocar unha parte importante dos traballadores excedentes de novo nos estaleiros. Algo se fixo, quizá non fora o suficiente, no que non teme eso, sí, pero a maioría dos empleos se relanzaron. Inda que non era o que nos buscábamos nin como desexábamos, pois non hubo que mandar a ninguén definitivamente á calle desde os fondos de promoción de emprego. En Vigo houve unha reconversión a medida que houve traballadores personalmente afectados, e iso cada traballador afectado é un drama que eu lamento profundamente. Ahora, obxectivamente houve reconversión industrial en Vigo? Non. Pero hai un custo que vai máis alá das cifras, o custo humano. Ata que punto chegou a desesperación dos traballadores do naval? Que sucedeu nas familias que dependían exclusivamente dun sector que todo o mundo consideraba morto? Quen iba a pensar que íbamos a pagar unha factura tan extraordinariamente elevada con eso mal chamado reconversión naval, que provocou realmente, eu creo que se pode decir, mirado desde hoxe, unha enfermedade nova, unha enfermedade de tipo social. Foi moi frustrante, ainda, e prova delo é que naquela época hubo suicidios de traballadores de Ascón que non asumían tal situación, porque é moi duro encontrarse en unha edad moi avanzada na calle, con familia, aquelas situacións económicas era moi dura, é dicir, hoxe hai unha situación económica moi forte, pero daquela era bastante máis. Non sabíamos en que condiciones íbamos a venir para casa e cando nos tocaba, porque eso era como una suerte, si estaba uno incluído no en la lista. Houve un momento que os médicos que non daban abasto de xente que estaba fastidiada, e por certo que moita xente daqui, hai moitos tíos novos que morreron de infarto, eu penso que foi debido ao sofrimento da reconversión naval. Hubo algúns mortos, algunha xente que se aforcou, hubo moitos divorcios, sobre todo hubo moito alcoholismo. De quedarse en la calle, llevar meses, estar ahí luchando en la calle y no conseguir nada, no poder llevar nada a su familia a casa, pues bueno, hubo gente que llegó al suicidio, o sea, 2 personas se suicidaron en el tiempo ese, o sea, eso es muy traumático, fue para mucha gente. No ano 77 eu entro en Llarce, conozco a Cándido, porque era compañero meu de traballo. E Cándido
unha semana antes de morrer, ven a Xuntamén, que eu era o presidente do comité, a decirme que quería falar comigo. Eu entro en medio de comunicación, outro que me fala tal, ao final non falei con Cándido. E cando me lembro que Cándido quería falar comigo, é cando me chama dicindo que Cándido se había suicidado. Eu vin como moitos, incluso se tiraron a bebida, outros ao xogo, se convertiron en ludópadas da noite á mañá, é triste, é como consecuencia de todo isto. Creo que non estábamos moi preparados tampouco para afrontar esta situación. E o de Cándido foi terrible. Foi terrible porque o pobre chegou ao extremo na súa carta, na súa misiva que deixa, de sentirse culpable, e que ele era o culpable de todo o conflito que tiñanos. Ese é o grave aínda. Debía haber un proceso igual que o de Nuremberg aquí, e ver as caras de moitos tíos aí, que foron culpables, que os vemos na calle todos os días. E están como héroes aquí, como héroes de joder están. Estamos no antigo estaleiro Santo Domingo, agora de nome Armón. Aquí no ano 95 desencadeouse unha solución que resultou máis que efectiva, a autoxestión dos traballadores. O comité de empresa fíxose cargo da factoría no momento de crise máis aguda. Os obreiros mercaron a débeda e encargáronse de buscar un empresario que xestionase a empresa. Os resultados foron unhas presubilacións con moi boas pagas, contratos blindados e unha carga de traballo asegurada para os que se quedaron aquí. Por todo iso, foi considerada como unha victoria da clase traballadora. O feito de que Constitucional Santo Domingo intentara pechar marchando o seu empresario e que os traballadores fixeranse cargo da empresa é un reflexo da capacidade de organización que teñen os traballadores, pero non como traballadores propiamente dito, sino a través das súas organizacións sindicais. Santo Domingo hai os traballadores, pois falan, negocian, e son eles prácticamente os que, entran en contacto cun empresario que lles parece capacitado para levar adiante o estaleiro. A situación que foi de Santo Domingo, mellor ou peor? Moitísimo mellor, acertaron. Esas negociaciones llevaron su tiempo, al final llegaron a buen fin y permitió que por lo menos un grupo importante de aquel personal pudiera continuar trabajando. E en Ferrol terían que facer algo así. Na miña opinión, insisto. Ese tema da autoxestión en Vigo, evidentemente, eu creo que foi positiva e a miña valoración é totalmente favorable, non? O que pasa que o problema é que aquí non deixaron levar a cabo ningún tipo de medidas dese ou outro tipo, non? E en esos momentos, o Goberno Central só puxo taxantemente a se levar a cabo ese tipo de medidas, é dicir que non puxo a funcionar o asteleiro, pero tamén impideu que outras alternativas que había en ese momento, que eran totalmente viables, pois que se levaran a cabo, non? Roberto, escolta, Galicia está en lotta. Roberto, escolta, Galicia está en lotta. Pero cal foi o papel dos sindicatos en todo este conflito? Realmente cumpriron coas expectativas dos trabajadores? Todas estas cuestiones evidentemente hay que también verlas en el contexto de la época. Un momento en el que empezamos con la democracia, empieza el resurgir de las centrales sindicales que se tienen que buscar un hueco en el mercado y por lo tanto pues en cierto modo se radicalizan. Era o sindicalismo, dixéramos, de post-transición. É dicir, aí xa comisións era comisións, UGT era UGT, así que estaba ainda medio dividida en INTG e Confederación Intersindical, pero aí dixéramos que as élites dos sindicatos implantados en España pesaban moito. Comisións tiña unha ventaxa porque Comisións era mayoritario no conxunto do Estado español, entonces, pois, lle era máis fácil, pois, desde un punto de vista, tuvo unha maior objetividade, tanto daquela INTG, pois a uso e tal, o sea, cada un nas parcelas onde podían pelear, pois pelearon como os demais, eu creo que tamén. Eu creo, sin embargo, que aquelas reunións tiñan máis de elementos de consolo que de outra cousa, non? Acórdome eso das movilizacións, de estar un montón de días na factoría, de andar por ali de asamblea en asamblea e estar sin facer nada, de regulacións continuas de personal.
Ao final, os sindicatos firmamos a reconversión e estábamos de acordo coa reconversión que se levou a cabo. Foi unha reconversión que reduciu as plantillas coas xubilacións anticipadas, con baixas incentivadas, con incapacidades. En general, lo que se primó fue un poco la demagogia, un poco el salir del paso como se pudiera, y al final, pues lo que decía antes, las mejores empresas son las que en general desmarcaban. Pero un dos conflitos que máis prexudicou a unidade obreira foi precisamente a desunión das grandes centrais sindicais. Unha pelexa que sucedeu sobre todo nos primeiros 80, cando a UGT tiña un forte vencello co goberno socialista a través do Instituto Nacional de Emprego. Eu creo que o UGT, no fondo, pesou o lastre de ser da familia e estar relacionado co PSOE, parente, bueno, pesoulle iso. A Unión Xeral de Traballadores en aqueles intres estaba tremendamente vinculada ao Partido Socialista, a veces confundíanse até os organismos de dirección de ambas as dúas organizacións. A estrategia sindical se marcaba máis seguindo o rumbo do impulso político, e a conexión entre os dirixentes sindicais uxetistas co Ministerio de Industria, co Instituto Nacional de Industria, era prácticamente, e creo que compartían en grande medida a orientación do proceso, con matices. Si os comités de empresa non estuveran politizados, pero, como estaba politizado, as órdenes non veñen de aquí, senón que veñen de Madrid, entonces a nosa defensa a veíamos moi débil. O sindicato xogando unha doble carta, non? Por un lado, mobilizando a xente, por outro lado, firmando acordos absolutamente negativos para o hosteleiro, para Astano, xa que eles, bueno, ao ser de ámbito estatal, falo fundamentalmente de comisións obreiras, e o UGT xogaban a outro nivel. O UGT, casi desde primeira hora, xa plantexou que estaba de acordo coa reconversión, que iba a defender melloras, pero que non iba a ir a polo conflito, e iso foi tamén un factor importante, non? Porque estando o PSOE no goberno e habendo un sindicato proclive ao tema da reconversión, bueno, que iras que non, hai unha fractura a nivel sindical que a unidade non se produce. Yo creo que hemos hecho un ejercicio entre los dos sindicatos enorme, importantísimo, y hemos aprovechado nuestras diferencias precisamente para buscar lo positivo y llegar a puntos de encuentro. Entre os 9 estaleiros máis importantes de Galicia non chegan os 500 empregados. Por cada posto de traballo fixo, os estaleiros teñen 10 subcontratados. A forza dos traballadores conseguiu que un sector condenado a desaparecer resurdise. Pero a pregunta é, que vai suceder a partir de agora? En Vigo, como en Ferrol, os estaleiros reconvertidos funcionan a pleno rendemento, pero cunha forte precariedade laboral na que as subcontratas deixan totalmente indefensos os traballadores. Este é o xerme do novo conflito. Os que fomos quedando aí, a situación é que parece que chegamos a unha situación de que moitas veces de sálvese o que poida, non? De 80 que éramos de plantilla, que quedamos aí, en estos momentos somos 34, lo que hablábamos antes, o sea, sigue habiendo prejubilaciones. Es curioso, a mí me llama la atención porque seguimos haciendo prejubilaciones y en todos estos años no hay un marco legal que las establezca. Tenemos que utilizar otro tipo de subterfugios y de historias legales, por supuesto, y el marco que estableció Industria permitió hacer este tipo de cosas. Los astilleros, eso, pues Vulcano, Barreras, Freire, Armón, en fin, han evolucionado muy bien. Fundamentalmente se habrán fijado que con plantillas muy reducidas y funcionando fundamentalmente con la empresa auxiliar, porque es lo que tiene que ser una industria de síntesis. Penso que é necesaria unha racionalización dos elementos de contratas, subcontratas, a contrata da subcontrata, etcétera, que deteriora os marcos de relacións laborais e, sobre todo, coloca aos traballadores nunha situación, ás veces, de indefensión, de precariedade, de baixos salarios, de excesivos requerimentos de xornada, etcétera, e isto conviña, de alguna maneira, ordenala.
os astilleros teñense que consolidar con plantillas fixas, non sobredimensionadas, pero que tampouco pode ser que solamente teñan técnicos e administrativos fixos e o resto que é a produción que sexan empresas auxiliares. Eso é pan para hoxe, fame para mañán. Hoy hay bastantes compañeros nuestros de Santo Domingo que están trabajando en auxiliares, están bastante bien, están trabajando en auxiliares, pero bueno, no están en una empresa principal, están en auxiliares, pero han salido a flote. Algúns non viron o problema nese momento, pero claro, no momento que pasan os anos e que os fillos non teñen futuro, que teñen que emigrar, fillos, netos, todas as generacións posteriores, aí en ese momento foi, a mí moitos vos reconoceron e dice, claro, aí está o problema. El futuro que nos espera a nuestros hijos, pues ya lo habíamos dicho anteriormente, que no los vamos a tener aquí. O sea, no van a tener un puesto de trabajo aquí, ya no aquí, sino en Galicia. A Galicia do mar é a Galicia da pesca e a da construción naval. Dous sustentos que de perderse deixarían a deriva a miles de familias o tempo que se afundiría un dos sectores nos que despunta o noso país a nivel mundial. Se van a pechar todos os caladoiros do mundo? Na miña opinión, non. Vai a parar de haber cabotaxe, vai a poder haber transporte de mercadorías por barco no mundo? Non, cada vez haberá máis. Cada vez máis. Porque é un medio económicamente mellor, cun transporte moi seguro e moi certo, ao revés. Hoxe en día, unha das fórmulas importantes de benestar cara ao futuro é a chamada construción das autoestradas do mar. Por tanto, se están explorando novos camiños de comunicación máis intensos, máis organizados e de mellor productividade no mundo do mar. Eu non lle vexo ningún tipo de crise posible. A naval nestes momentos está ben por tema de que hai tecnoloxía avanzada e ten unha boa comercialización. Todo hai que dicilo, que os barcos non nos traen aquí, hai que buscalos, hai que moverse. El caso concreto de Vigo ha sido un caso realmente paradigmático porque se ha conseguido colar en un nicho de producción bueno, barcos muy sofisticados, barcos de alto valor añadido. Hemos estado viviendo estos últimos 3-4 años una época de vacas gordas, donde el comercio mundial se ha disparado, donde el sector naviero ha crecido de una manera brutal. Hoxe hai menos traballadores no naval que había daquela, claro, e en moitísimas industrias. Pero eso non foi por unha reconversión ni por nada do estilo. E hai tecnoloxías que se aplican agora, a robótica e tantas cousas que entón non había e que fan que sexan necesarios moito menos traballadores para a segundo que traballos. E iso é malo. Si estamos mellor é bo, e estamos mellor. Dentro que cabe, podemos dar as gracias que estamos aquí, que seguimos tutor, que seguimos falando del, e espero, pois, que os meus fillos, os meus netos, esta cidade, pois siga facendo barcos e sea unha referencia á construcción naval de Vigo para sempre, non? Se hai dúas cousas que saben facer os galegos é pescar e construir barcos. En eso temos unha tradición e se está demostrando agora. Tan pronto deixa un asteleiro galego posibilidades de crecer, crece, porque o facemos ben. Somos competitivos a nivel internacional. E o que falla é iso, que nos deixen traballar e non que nos poñan pegas para poder facelo. Aquí remata a Caixa Negra de hoxe. Agardamos que atoparan as respostas que estaban a buscar. Nós, como sempre, saiban que volvemos a semana que ven para tratar outro tema que sacudiu o noso país. Quedan xa cun adianto do que lle temos preparado. Ata dentro de 7 días. Cuando llegué al piso 14, 2 plantas más abajo, alguien gritó, Couso está herido. De repente te llaman y te dicen que no. Ha tenido un shock y no lo ha superado, entonces es un mazazo terrible. El disparo fue un disparo intencionado. ¿Para qué nos dijo el señor Trillo que mi hermano estaba en Kuwait ya cuando seguía en Bagdad? Aznar decidió seguir su estrategia política, no era otra que hacer la pelota al gobierno estadounidense. O fotógrafo galego José Zendón é un dos 2 xornalistas secuestrados en Somalia.
Aquello é increíble, nin Irak, nin Afganistán, ni nada. Somalia é un mundo aparte, como este das películas. Se está haciendo todo lo posible para resolverlo de la manera más rápidamente posible. Los periodistas, por definición, somos un objetivo, abatir. La información es un arma al final y por eso todos la intentan controlar.